A Fundación Aladina recibiu os 9.250 euros recadados no torneo internacional con Galsa de fútbol base. Irán destinados á construción da Casa Aladina para poder apoiar ás familias dos nenos que reciban tratamento contra o cancro. Os pasados 24 e 25 de maio, o Estadio da Alta foi un fervedoiro e o epicentro do fútbol base. O torneo internacional con Galsa desta modalidade viviu unha nova edición na que participaron 39 equipos chegados de diferentes puntos da Península Ibérica e Francia. Preto de 4.000 persoas pasáronse pola Pobra nesas datas para asistir a este campeonato deportivo e tamén solidario, xa que se recadaban fondos para a Fundación Aladina, que apoia ás familias de nenos que teñen cancro. A actividade foi todo un éxito e esta mañá entregouse o cheque con todo o recadado para a entidade. De 9.250 euros, que es una cantidad muy buena, es una buena recaudación y que va a ayudar a ser parte de la construcción de esa casa Aladina que están llevando a cabo el proyecto estrella de la Fundación Aladina, que consiste en la ciudad de Madrid, pues como una macrourbanización donde van a tratar a niños y enfermos de cáncer, a llevar sus terapias y que tengan un sitio más apropiado. E agradeceu a colaboración e a implicación de todas as persoas, entidades e comercios que fixeron a súa achega nesta causa. Un torneo que unha vez máis traspasou as barreiras deportivas para destacar tamén no eido solidario. Creo que es una muy buena cantidad lo recaudado. A nivel deportes fue una jornada muy bonita de fútbol, sobre todo viendo a niños que en un futuro, no sé si próximo o a largo plazo, pueden llegar a ser bueno, pues futbolistas profesionales, equipos muy vistosos de ver, incluso de los de la casa también participaron, lo cual también es de agradecer, para ellos fue una experiencia muy buena y bueno, yo simplemente resaltar que salió todo muy bien, no hubo ninguna incidencia, el campo estuvo prácticamente abarrotado. O padriño do torneo, Rubén López, tamén agradeceu a implicación da xente e destacou a gran acollida que tivo a competición. Nos encanta que los deportistas disfruten, que se vea un evento como el que se ha visto de tal magnitud y de tal calidad, ¿no?, deportiva, pero a la vez del componente humano, ¿no? Para nosotros trabajamos con deportistas, pero también trabajamos con personas, y ver que al final todo este trabajo redunda en un grupo de niños que está luchando contra el cáncer en estos momentos, pues para nosotros es un placer estar aquí y colaborar en el torneo. Torneo que contou un ano máis co apoio de Congalsa, empresa referente na Pobra en Galicia e a nivel nacional, que reafirma o seu compromiso con esta cita deportiva e solidaria. Como ya dije el día de la presentación, para nosotros este torneo es algo que va mucho más allá del fútbol, ¿no? Nos encanta el componente solidario. Para nosotros es muy importante apoyar, bueno, y creo que todos lo sabéis, apoyar el deporte de toda la comarca del Barbanza, sobre todo el deporte base, porque nosotros somos muy de deporte, pero apoyamos el que es muy nuestro. Así que me alegro un montón por la pedazo cantidad recaudada este año, Julio, y espero que sirva para ayudar a muchos niños de la Fundación Aladina. O último en intervir foi o alcalde pobrense José Carlos Vidal, quen destacou o labor organizador de Julio Mariño e definiu o torneo de Todo un éxito. Hai que dicir que este torneo é todo un exemplo de compromiso social. A verdade é que vaya toda a recadación á Fundación Aladina, pois é algo que a min xa, non xa desde o punto de vista institucional como representante do Concello, senón a nivel persoal, é algo que me satisfai moito. En esto, evidentemente, ten moito que ver a labor de Julio Mariño. Estímase que durante o desenvolvemento do torneo internacional con Galsa de fútbol base pasaron polo estadio de Alta preto de 4.000 persoas. E entre todos os implicados recadáronse eses 9.250 euros para a Fundación Aladina.